En 1816, Salvador Masó Palau, con 17 anos e procedente de Cataluña, instálase en Bueu e adquire o Almacén do Rei, antigo almacén de sal e fábrica de salgadura de Abadexo da Administración, emprazado onde se sitúa hoxe o Museo Masó. En 1883, a familia Masó, en sociedade con empresarios franceses, transfórmano nunha moderna fábrica dedicada á conserva hermética en lata. En 1898, esta fábrica pasa a depender íntegramente da familia Masó. Amplíase a nave principal e constrúese a carpintería para a confección de caixas para o embalaxe de latas e reparación de embarcacións da flota pesqueira Masó. En 1926, o arquitecto Jacobo Stens proxecta unha nova nave de estrutura metálica que se levanta ao outro lado da horta e da antiga fábrica de salgadura na que estaba integrada a vivenda familiar dos Masó. Esta estrutura metálica, onde todas as pezas estaban aparafusadas como a un mecano, constitúe todo un alarde de enxeñaría dentro da primeira arquitectura industrial do século XX en Galicia. O espazo central dedícase aos procesos de recepción do peixe, limpeza e viscerado e enlatado, que eran desenrolados por mulleres, mentres que na antiga nave permanece o taller de fabricación de latas. Entre outras instalacións, a nova nave dispoñía de laboratorio e clínica para atender ás empregadas, oficina, cociña para a elaboración de salsas e o alfolí para almacenar o sal, aproveitando as pilas dunha antiga fábrica de salgadura. Constrúese unha cheminea para a caldeira da que depende todo o proceso de cocción e esterilización realizado ao vapor. Derríbase un dos edificios que se sitúa no fronte da nave e outro amplíase para aloxar as oficinas. En 1928 visita a fábrica Guillermo Marconi, Premio Nobel de Física, e queda tan impresionado pola colección familiar de libros antigos, maquetas de barcos históricos e instrumentos de navegación que lle suxire a creación dun museo. Ao ano seguinte, constitúese a Sociedade Anónima Masó Hermanos e Gaspar Masó ponse ao frente da fábrica. O 26 de novembro de 1932, Marconi asiste á inauguración do Museo Mariñeiro. Creado por Gaspar e Xosé María Masó, foi composto por 3 salas. Unha no andar que se ergue entón sobre a antiga fábrica, cun remate na nova fachada co nome Masó labrado en letras estilo Art Deco. As outras 2 salas instálanse nunha casa mariñeira anexa, adquirida pouco antes. Posteriormente, ampliarase cunha 4ª sala dedicada ás embarcacións tradicionais. Ábrese a rúa de Johan Carballeira e Jacobo Stens proxecta a ampliación da fábrica cunha segunda nave destinada á transformación de residuos de peixe en fariña para piensos e abonos. Nas décadas de 1920 e 1930, Masó consolídase como unha das empresas conserveiras máis importantes, abarcando todos os sectores, dende a captura do peixe e a súa transformación ata a fabricación de envases.
foi pioneira na utilización de electricidade e en instalar en 1895 unha liña telefónica privada para comunicar a conserveira coa fábrica de salgadura de Amourisca. Na horta da vivenda familiar dos Masó constrúese o piorno. A flota pesqueira da empresa atracaba no peirao Masó, en fronte da entrada á nave. Entre 1959 e 1969 constrúese a actual dársena e acondicionase o espacio público da Rúa Montero Ríos. Realízanse modificacións na fachada da nave principal Xosé María Masó amplía de novo o museo incorporando outra vivenda anexa de estilo mariñeiro e a gran sala levantada sobre unha antiga fábrica de salgadura, dedicada entón ao almacén de anchoa de Masó. En 1992 cérrase a fábrica Masó de Bueu. A parte traseira da nave antigua é demolida e usarase como aparcadoiro. En febreiro de 1994, a Xunta de Galicia fai efectiva a merca da colección e parte da sede do Museo Mariñeiro. 8 anos máis tarde, tras unha rehabilitación do edificio realizada polo arquitecto Manolo Gallego Jorreto, inaugúrase como Museo Masó. Entre os anos 2005 e 2006 son demolidas as naves e desmóntase a estrutura metálica peza a peza para logo ser almacenada á espera da súa reconstrucción. A cheminea desprázase do seu lugar orixinal. Para iso, secciónase pola súa base e desprázase reforzándose mediante estrutura metálica co obxectivo de evitar o seu derrumbamento, debido ao mal estado no que se atopaba, quedando integrada na praza do novo complexo residencial que se construe. O concello de Bueu cede á Xunta de Galicia o resto das edificacións que formaban parte do Museo Mariñeiro e do complexo fabril para a ampliación do Museo Masó. Á sede principal súmanse as naves do garaxe e de atadores de redes e as dúas casas mariñeiras coa prolongación da gran sala sur do antigo museo. O Museo Masó consolídase como museo dedicado á conquista do mar e á explotación dos seus recursos e como única testemuña sobrevivente do gran complexo conserveiro. Nel convive o patrimonio marítimo e industrial co espírito erudito do coleccionismo de outra época.